Un home faleceu na súa casa do concello ourensán de Verea despois de quedar atrapado no oco dun montacargas da súa vivenda. Que foi o que pasou exactamente? Xoel, contanos. Pois ás 9:45 da noite, Alberto, un particular daba aviso dese tráxico suceso que se producía aquí neste lugar de Cexo, no concello ourensán de Verea. Aquí mobilizáronse nun primeiro lugar efectivos sanitarios que localizaron o corpo sen vida dese home nunha zona de difícil acceso no interior da súa vivenda. Por iso foi necesaria tamén a intervención dos bombeiros da Mancomunidade de Celanova, que localizaron e liberaron o corpo sen vida deste veciño. Pero antes foi necesario tamén asegurar esa estrutura, ese montacargas artesanal que tiña un oco dun 6 metros de altura entre a parte alta do fallado, na que o home quedaría atrapado, e a parte baixa da vivenda. Ata aquí mobilizáronse ademais tamén axentes da Garda Civil e membros de Protección Civil. O falecido, un home dun 70 anos, quedou atrapado no burato do fallado da súa vivenda, situada no lugar de Ceixo, no concello ourensán de Verea. O 112 recibiu unha chamada de alerta arredor das 8:45 da tarde do venres. Ata o lugar desprazáronse nun primeiro momento efectivos do Servizo de Urxencias Sanitarias. O home estaba nun lugar de difícil acceso, a unha altura de máis de 6 metros, e por iso solicitaron a axuda dos bombeiros. O falecido quedou atrapado ao caerlle enriba un montacargas artesanal que empregaba para mover leña. Topámonos a persoa atrapada entre a planchada e un elevador artesanal, no que se desprende o soporte principal e este atrapa a persoa contra a planchada do fallado da vivenda. Asegurar a persoa e a estrutura, porque estaba todo con perigo de caída, había unha altura de sobre 6 metros desde o fallado por o oco hasta a parte baixa da casa. Entón o primeiro que facemos é asegurar a tanto a vítima como a estrutura e esperar a que os servicios xudiciais nos autoricen ao rescate da persoa. No operativo de rescate participaron 5 bombeiros da Mancomunidade de Celanova, así como efectivos de Protección Civil e da Garda Civil.